O cuarto punto do tema trata sobre as aplicacións e os usos da biotecnoloxía, agora que xa sabemos en que consiste a biotecnoloxía. Un campo da biotecnoloxía, un campo da ciencia onde se aplica a biotecnoloxía sería na medicina e na farmacia. Entón, das aplicacións da biotecnoloxía na sanidade destacan as seguintes. A obtención de antibióticos. Se pode fabricar antibióticos gracias á biotecnoloxía. Por exemplo, determinados microorganismos producen antibióticos que inhiben o crecemento de outros microorganismos. Entón, por exemplo, os lévedos que producen penicillium ou tamén bacterias producen outro tipo de antibióticos. Tamén se pode aplicar a biotecnoloxía na terapia xénica. E a finalidade sería tratar enfermidades xenéticas e cancro. Entón, o que teríamos que facer é localizar o cromosoma e o xene causante desa enfermidade, reemplazalo ou corrixilo. Isto o facemos usando como vector un virus modificado. A este virus lle quitamos a patoxenicidade, é dicir, non vai a ser virulento. Este virus vai a levar o xene que se desexa incorporar ás células para que así xa non teñan ese xene alterado que provoca a enfermidade. Gracias á biotecnoloxía tamén se poden producir vitaminas, aminoácidos, enzimas ou hormonas. Por exemplo, factores de coagulación sanguínea, insulina humana, interferón. Entón, para conseguir isto, se clonan os xenes de certas proteínas humanas e microorganismos. Microorganismos que sean adecuados para aceptar estos xenes. E tamén se poden clonar estos xenes en animais transxénicos, para que así estos animais ou estes microorganismos fabriquen comercialmente vitaminas, aminoácidos, enzimas ou hormonas. Exemplo, se fabrica a insulina a partir de lévedos, nos que se clona o xene humano da fabricación de insulina. Se clona e se inserta nos lévedos, entón os lévedos van a fabricar a insulina. Ou tamén o mesmo coa somatotropina, que é a hormona do crecemento, que se fai na leite das vacas transxénicas. Para a obtención da insulina humana, primeiro temos que identificar o xene responsable da síntese da insulina. Despois, inserimos este xene nun plásmido e logo o plásmido se introduce en bacterias ou en lévedos que serán os que leven a cabo a síntese de insulina. Gracias á biotecnoloxía tamén podemos producir as vacinas. Como podemos levar a cabo este proceso? Pois para producir vacinas, por exemplo, podemos clonar os xenes responsables de fabricar a cuberta patóxeno dun microorganismo, é dicir, eliximos o microorganismo para o que queremos fabricar a vacina. Identificamos os xenes responsables dese microorganismo que son os que dirixen a síntese da cuberta patóxena, é dicir, a parte do virus que nos vai ou do microorganismo que vai a estar coa que vamos a entrar en contacto as nosas células e así identificalo. Entón, cando teñen identificados estes xenes, os introducen en bacterias ou en virus non patóxenos. E así se pode fabricar a vacina, porque estas bacterias, estes virus non patóxenos, entrarían en contacto coas nosas células, as nosas células detectarían esta cuberta patóxena e crearían anticorpos contra ela, pero realmente esta cuberta patóxena non lle vai a producir toxicidade ao organismo, porque non está o virus ou o microorganismo patóxeno, senón só a cuberta, para que o noso corpo fabrique así o anticorpo. Estas vacinas son vacinas recombinantes, que son máis seguras que as clásicas. Entón, así estamos fabricando vacinas recombinantes usando a parte do xenoma vírico que codifica para as partes antixénicas, é dicir, para as partes que van a
van a facer que o noso corpo fabrique anticorpos contra elas, pero eliminando os factores de virulencia. E tamén se poden fabricar vacinas polivalentes. Se consigue fabricar estas vacinas con xenes modificados que codifican antíxenos de varias enfermidades. É dicir, seguro que vos acordades que ás veces vos vacinan cunha soa vacina, sirve para varios microorganismos á vez. Pois sería isto. E tamén se utiliza biotecnoloxía para o uso de animais transxénicos para a obtención de xenotrasplantes, que dixemos que eran os trasplantes entre individuos de diferentes especies. Na industria alimentaria, vamos a ver agora aplicacións que ten a biotecnoloxía. Hai determinados microorganismos, como son as levaduras, un exemplo, os saccharomyces, ou bacterias, exemplos, lactobacillus, acetobacter, streptococcus. Pois estes microorganismos nos permiten obter derivados lácteos, pan, vinagre e produtos alcohólicos. É dicir, que os derivados lácteos, pan, vinagre e produtos alcohólicos se van a fabricar gracias á actividade de estes microorganismos e destas bacterias. O principal proceso metabólico no que se basean as aplicacións da microbioloxía na produción de alimentos e bebidas é a fermentación, é dicir, que o proceso que van a levar a cabo estes microorganismos vai a ser a fermentación, que xa estudastedes na segunda avaliación en que consistía a fermentación. As principais fermentacións que se levan a cabo para fabricar derivados alimenticios serían a fermentación láctica e a alcohólica. A fermentación láctica, cando se leva a cabo, gracias a ela se obtén ácido láctico. É realizada por moitos microorganismos, como por exemplo, gracias ás bacterias ácido lácticas se realiza esta fermentación e sobre todo dentro delas destacan os xéneros Lactobacillus e Streptococcus. Estes xéneros son responsables da obtención de queixo, iogur, etc. É dicir, que para a fabricación de queixo e iogur, pois traballan estas bacterias que transforman o leite en queixo ou o leite en iogur, etc. E o segundo tipo de fermentación que levan a cabo estes microorganismos para a fabricación de alimentos e bebidas sería a fermentación alcohólica. Neste proceso se obtén etanol e CO2 e o levan a cabo lévedos do xénero Saccharomyces. Segundo as condicións nas que se produce esta fermentación, se van a elaborar diferentes tipos de bebidas alcohólicas, como son a cervexa, o viño, o sidra, etc. Por exemplo, para fabricar cervexa se utiliza lúpulo, ou para o viño se utiliza lúpulo, cebada tamén para a cervexa. Para o viño se utiliza as uvas, para a sidra se utiliza a mazá. Pois, entón, segundo a materia prima que utilicemos, vamos a obter un tipo de bebida alcohólica ou outra. Este tipo de fermentación, a fermentación alcohólica, tamén é responsable da produción do pan. E gracias á tecnoloxía tamén podemos obter edulcorantes como son a fructosa e o aspartano, aditivos alimentarios como son o ácido málico ou o ácido aspartico, potenciadores de sabor como por exemplo o glutamato monosódico. Gracias á microbioloxía gracias á biotecnoloxía tamén podemos obter microproteínas alimentarias de orixe microbiano. Un exemplo sería o polvo de espirulina, extraído da cianobacteria spirulina. Este po ten interese dietético, véndese en cápsulas. Tamén o lévedo seco que se utiliza como complemento da dieta se consegue a través da biotecnoloxía. Tamén proteínas extraídas das algas que se utilizarían para a nutrición humana e animal. O vinagre
tamén o podemos fabricar gracias á biotecnoloxía e se obtén a partir de viño ou alcohol destilado, onde van a traballar bacterias aerobias do ácido acético que o van a oxidar de forma incompleta, o etanol que hai no viño ou no alcohol destilado, dando lugar a ácido acético e a auga. E as bacterias que fabrican o vinagre serían, por exemplo, Gluconobacter ou Acetobacter. É dicir, que nós, cando temos viño, podemos fabricar o vinagre gracias a este tipo de bacterias. A biotecnoloxía tamén é moi útil en agricultura e en gandaría. A este tipo de industria se denomina industria agropecuaria. Dentro da agricultura, pois, por exemplo, podemos fabricar praguicidas que non teñan toxicidade para o ser humano e os animais. E un exemplo sería os bacilos, que é un tipo de bacterias, producen unha proteína insoluble en forma de inclusións cristalinas que afectan a moitas larvas de insectos e se usan no control de plagas, pero esta proteína non sería mala para as persoas, por exemplo. E gracias á biotecnoloxía tamén podemos obter plantas modificadas xenéticamente, onde llevamos a introducir as características que a nós nos interesen para que sean máis resistentes, maduren antes ou máis tarde, sean máis resistentes a pragas, etc. O ADN que lle introducimos ás plantas tamén pode ser co obxectivo de mellorar o produto e a colleita, por exemplo, obtendo froitos de maior tamaño ou sen sementes, por exemplo, o que pasa coa sandía, non? Sempre é interesante que non teña as pepitas, pois eso conséguese modificando xenéticamente a sandía. Ou tamén, fabrica conseguindo especies que den un froito que tarde en madurar, por exemplo, o tomate de maduración tardía e lenta. Tamén poden modificar xenéticamente as plantas para obter cultivos enriquecidos. Exemplo, producir un arroz dourado que teña vitamina A. Ou tamén para salvar especies en perigo de extinción, porque poderíamos clonar as especies que temos e así poder reproducilas, poder conseguir moitas máis especies desas e plantalas e que esa especie non se extinga. En a gandaría tamén podemos modificar os animais para proporcionarlle cualidades que a nos interesen, igual que cas plantas. Por exemplo, facendo que incrementen a produción tanto de carne como de leite, que sexan máis resistentes a infeccións, que fabriquen sustancias de interese comercial, por exemplo, a obtención de alfa-antitripsina en ovellas para o tratamento de enfermidades pulmonares humanas, é dicir, que modificarían as ovellas para que produzan, é dicir, modificarían xenéticamente, gracias á biotecnoloxía, para que estas produzan alfa-antitripsina e así poder utilizar esta sustancia para tratar enfermidades pulmonares humanas. E gracias á clonación, pódense seleccionar animais con características xenéticas interesantes para o gandeiro ou o consumidor. É dicir, cando ven que certo animal ten características interesantes, pois clonalo. Como se facía por exemplo, cun toro para que se utiliza de semental, porque ten boas características, entón se vende o seu seme para fecundar diferentes vacas. Pero eso sería como de maneira non aplicando a biotecnoloxía, pero tamén se podería utilizar a biotecnoloxía nese proceso, clonando a ese touro. A biotecnoloxía tamén se pode aplicar en outros campos, por exemplo, na industria mineira, cando están extraendo algún tipo de mineral está misturado con outro, utiliza microorganismos para eliminar determinados metais que non lles interesan, non? E lle quede limpo o metal que queren extraer. Por exemplo, as bacterias Thiobacillus permiten a extracción do cobre. Tamén
se usa microorganismos para afrontar problemas de tratamento e control da contaminación química en ecosistemas. Isto xa falamos del, que era a bioremediación. Entón, utilizan bacterias biodegradantes que o que fan é degradar contaminantes do ambiente, como que se os comen, entón así podemos manter limpa unha zona que sufriu contaminación. Estas bacterias se utilizan na biotecnoloxía ambiental, que o que quer é tratar e transformar a emisión de sustancias contaminantes para o seu retorno ao medio, é dicir, limpar de sustancias contaminantes o ambiente. Isto se denomina bioremediación. Entón, gracias á utilización de microorganismos que se alimentan destos contaminantes e que son creados a propósito para que limpen estos contaminantes que hai no ambiente, se poden eliminar ións metálicos e organometálicos, metais pesados, recuperar metais preciosos, biodegradar hidrocarburos, aceites e disolventes, eliminar herbicidas e pesticidas, petróleo e os seus derivados, etc. O exemplo do que vos falín xa noutro tema sería o uso de bacterias e fungos para que teñen capacidade para oxidar hidrocarburos, é dicir, por exemplo, petróleo. Entón, o descompoñen e así se pode eliminar. Un exemplo foi o caso do Prestige, non? En Galicia, que invadiu as costas, manchou todo, e había sitios inaccesibles que non se podían limpar, e gracias a estas bacterias que se crearon con ese obxectivo se puideron limpar máis ou menos esas zonas.